protocolo no tiene nada que decir, yo no interrumpo. Hola, bo día a todas e a todos. Hoxe é o Día Mundial da Danza. Dende que as mulleres e os homes pusemos os pés neste planeta, a danza foi un importante instrumento. Un instrumento para posicionarse no mundo, para expresarnos como seres humanos. A danza, xa os nosos ancestros, máis ancestros, a usaban para facer frente ás dificultades, para celebrar as alegrías da vida, para construir sociedade, para expresarse libremente e para que a danza, como un dos medios culturais máis potentes, formara parte das nosas vidas. Non hai pobo no mundo, por lonxano que estea, onde a danza non sexa un instrumento cultural que forma parte da identidade dos povos. Polo tanto, celebrar o Día da Danza, celebrar o Día Mundial da Danza é celebrarnos a nós mesmos e a nós mesmas como unha humanidade que se transforma a traveso da cultura. Non hai sociedade plena, avanzada, sin a cultura non forma parte das grandes prioridades das administracións públicas. Hoxe nós, a Deputación de Pontevedra celebra a cultura, celebra a danza, celebra as expresións humanas que nos permiten conformarnos como unha sociedade millor. Esta mañán aquí, no Pazo Provincial, neste escenario espectacular que temos, onde todo luce maravillosamente, o facemos no espacio público, na rúa, porque nós somos moi conscientes de que o espacio público nos pertence ás persoas e por iso queremos levar a cultura ali a donde estamos as persoas, o espacio público. Hoxe pola mañán aquí, na cidade de Pontevedra, Solodados, con Clara Ferrao, con Leodán Rodríguez e coa DJ Quina, Elequina. Por certo, mulleres facendo danza, nós somos así, nós creemos na igualdade de verdade, sempre que facemos cultura, as mulleres teñen presencia, porque somos máis da metade do mundo, e a metade do mundo fai cultura, e cultura de unha grande calidade. Así que disfrutemos de Solodado, celebremos o Día da Danza, fagamos un recoñecemento público e explícito á xente da cultura que tanto ten padecido con esta pandemia, porque a cultura é cercanía, é proximidade, é espectáculo vivo, é isto que vai acontecer aquí agora. É unha mensaxe para a xente da cultura, para a xente da danza. Mais pronto que tarde, moi pronto, voltaremos a ocupar todos os espacios da cultura, porque a cultura é segura, pero a cultura, sobre todo, é necesaria para que as persoas poidamos vivir en espacios que produzan felicidade. Disfruten de Solodados.
Amingo de falar por... Isto xa está. Que xa está, xa son. Grazas. Que moitas grazas, que, bueno, a min o de falar co micro non se me dá moi ben, pero que ahora imos por un temiña máis, e imos facer uns cantos pasos de baile para que nos podamos unir todas. Nos seguís, vale?